Podía. Hai unha desconexión da práctica política con respecto á práctica diaria da cidadanía. Alberto Núñez Feijóo, Dixit. Semella máis ben que se estaba a mirar no espello. Nós, en cambio, pensamos que quizáis estaba a mirar nese cadro que a xeito de Dorian Gray ten no Desván, esa famosa novela de Wilde, non na que un eternamente mozo Dorian pois ten un retrato no faiado que é o que vai embellecendo por el, que é o que se vai deformando segundo avanza a corrupción moral. Ese cadro, nos consideramos que ese cadro agochado, a veces agochado pois da TVG, agochado, por suposto, dos discursos triunfalistas, ese cadro pois é a Galiza real. Efectivamente, a desafección da cidadanía coa política institucional afóndase conforme avanza a crise social, porque por moito que digan os números que sí, dende 2014 saímos da recesión, a nivel social quedou un panorama desolador, con cálculos que xa falan da desaceleración económica, con tensións xeopolíticas que van a afectar a economía galega, que sí que aquí oímos debater nesta sesión. O futuro non é, dende logo, esperanzador, cando aínda non superamos, dende logo, as consecuencias da gran recesión de 2008. Por moito que se afane o noso presidente en dicir que vivimos mellor que en 2009, ese cadro do fallado, di que a nivel de poboación empregada aínda non superou o de 2008, que 60.000 fogares galegos teñen todos os seus activos en desemprego e que cae a poboación activa, especialmente o grupo entre 20 e 29 anos. Foi patente durante todo este debate que non lles interesan os datos que achega a oposición. Ben, poden fixarse nestes últimos, que son do informe 2018 que publican o IDEGA e a Fundación de Abanca, porque os datos non fan máis que afondar na diagnose. A recuperación macroeconómica, ás portas dunha posible recesión, non chegou á maioría social. Máis datos pouco sospeitosos. IGE, 2013 a 2016. O PIB medrou por riba do que o fixo a renda dos fogares galegos. Axencia Tributaria, 2016. Unha persoa do colectivo de máis ingresos galegos equivalía a 91 do colectivo de menores ingresos. 2018. O único colectivo de ingresos que medrou en efectivo foi o de quen percibiu menos da metade do salario mínimo interprofesional. É dicir, estamos na década de que a Galicia mellorou, sí, a Galicia de Feijóo, da década de Feijóo mellorou, pero mellorou para os máis ricos. Hai un elemento esencial que dá medida do impacto da desigualdade e da injustiza, e é o peso da remuneración do traballo asalariado no conxunto do PIB, e é que se en 2009 representaba case a metade do PIB, estamos en 2018 cun 42,4%, dos niveis máis baixos do Estado e da Unión Europea. Esa converxencia coa UE e co Estado que tanto da que tanto se gababa Feijóo é esta, a converxencia tamén por abaixo en desigualdade. Por fin, a crise, pois podemos dicir, xa podíamolo dicir, pero agora confírmase que foi unha estafa para aumentar a riqueza do 1% máis rico, aquí e en todo o mundo. E esa, e non outras intencións que pretendía atribuir Feijóo, esa é o fondo da desafección política dos seus monstros, unha maioría social abafada pola precariedade e o deterioro dos servizos públicos, inerme ante unha instancia política que non é quen, que non somos quen de resolver os problemas e cumplir coa teórica función para que fomos escollidas, unhas institucións que se puxeron do lado do rescate da banca, pero non do lado do rescate social. Esa é a década de Feijóo, ese é o cadro do fallado deformado, unha Galiza en crise social, en crise ecolóxica e en crise feminista. O panorama é tan brutal que se produciu un cambio sustancial na estrutura do gasto das familias. Aínda, lembremos, hai un 40% das que non chegan a final de mes. Según datos da enquisa de presupostos familiares do INE, entendemos que tampouco serán sospeitosos para o Partido Popular, confirman que as familias galegas ocupan un 30% dos seus ingresos en servizos básicos. E aquí temos outro dato que dá a medida desa década Feijóo. O gasto medio por fogar no noso país estaba, en 2008, estaba aínda 3.000 euros por riba do que está en 2018.
Pero é máis significativo que se reduciu o gasto en conceptos como alimentación, coidado persoal, vestimenta, calzado, prensa e libros, mentras subiu o que hai que desembolsar polo suministro de auga e outros servizos básicos como é a vivenda. Dende 2008 o gasto en electricidade, por exemplo, gas e outros combustibles aumentou un 25,3%. Así pois, a década Feijóo é a década do encarezamento dos custos de enerxía, sen que a Xunta fixera nada por ir a raíz do problema. Por iso, en Marea, hoxe traemos aquí unha resolución que defende mecanismos que rematen coa estafa da factura da luz. Por iso propoñemos unha nova regulación do sector eléctrico e por iso poderán comprobalo, unha das palabras que máis se repiten nas nosas propostas de resolución é a enerxía. Enerxías renovables para frear a crise climática, enerxía como ben social para combater a crise social e industrial, con plans de transición industrial e de descarbonización, con impulso da autoxeración e autoconsumo de enerxía solar e xeotérmica e cun plan efectivo de rehabilitación enerxética dos edificios. Pero outro dato desa enquisa tamén revela que a vivenda ocupa xa 2 de cada 10 euros do gasto, ascendendo case un 10% dende 2008, pero é que no caso dos arrendamentos o gasto subiu un 51%. Esta é outra das dimensións da crise desa década de Feijóo, a crise habitacional. Ese cadro do fallado devolve un panorama desolador no dereito á vivenda. Por iso, unha das nosas resolucións que agardamos que fora algo que fora un propósito de país para os vindeiros 10 anos é termos un parque público de vivenda digno de tal nome, que dé a cabida, por suposto, a demanda enorme de case 14.000 persoas de vivenda social. É o único xeito que temos eficaz de intervir no mercado da vivenda. Viuse que non funcionaban as axudas ao alugueiro, non funcionan os parches. Precisa o noso país un parque público de vivenda e iso é posible facelo nun país que ten as maiores taxas de vivenda baleira. Durante este debate vímolos continuamente ao Partido Popular e a Feijóo particularmente propoñer a defensa da Constitución, pois defendan os artigos que defenden a maioría social. A ver se ese patriotismo constitucional o é do artigo 47 e non só do 135 e dos que están a favor das finanzas. Por certo, que se aprobou tamén, que se publicou tamén estes días o informe Foesa, unha institución tamén como Cáritas, que non será sospeitosa, que confirma que a vivenda é o principal factor de exclusión social no noso país. Así pois, unha maioría social abafada polo prezo da vivenda e de enerxía, porque a precariedade é xa a principal característica do mercado laboral galego. Por iso, un dos eixos das nosas resolucións é un plan de choque contra a precariedade laboral. A precariedade laboral condiciona o todo. As posibilidades de conciliación, a capacidade de decidir como e cando ter descendencia, a propia saúde. Un informe recente tamén confirma o que xa sospeitábamos, a saúde é unha cuestión de clase, as posibilidades de permanencia no rural. As mulleres son un dos grupos sociais que máis abandona o medio rural e, cando permanecen, un dos que máis ten que soportar unha elevada carga de coidados pola falta de servicios. Así pois, temos un mercado laboral no que a precariedade é a norma. Precariedade laboral na empresa privada e, o que é peor, precariedade laboral fomentada pola propia administración pública. É un feito que durante esta década Feijóo a calidade dos servizos se mantivo grazas ao sobreesforzo do persoal. Porque que a Xunta é un axente precarizador de emprego. Isto é patente nos centros de atención directa de política social, nos centros de maiores, con rateos imposibles que non dan cuberto as necesidades que hai, con persoas que sofren baixas laborais, as maiores de toda a Xunta por sobreesforzo, con mulleres que teñen que traballar tomando analxésicos para poder resistir, porque aínda non se recuperaron todos os dereitos recortados dende 2012, non se recuperou o dereito de descanso, por eso tamén propoñemos nunha das nosas resolucións recuperar todos os dereitos do persoal público recortados dende 2012. Pero tamén a temporalidade nos Sergas. Tivemos ocasión de velo durante este período de sesións como é a vida desas milleiros de persoas, a maioría mulleres eventuais que traballan no Servizo Galego de Saúde, pois non sabendo se un día van ter traballo ou non, que as chaman dunha hora para ir traballar a seguinte ou o que é peor, que as chaman ás 3 para que tiñan que estar traballando ás 2. Eso é unha tónica habitual e non só das que traballan como eventuais no Sergas, senón de todo o persoal, porque o sistema o que fai é sobrecargar a todo o persoal. Por iso tamén, por suposto, propoñemos que haxa unha gran oferta de emprego público que propoña un plan de estabilización, sobre todo na sanidade, e sacar en oferta todas as vacantes deixadas de cubrir dende 2012.
E dicíamos tamén que a Xunta é un axente precarizador de emprego porque cando contrata, en lugar de ter unha política social na contratación, que é o que nos lle propoñemos nas resolucións, pois chega a contratar con empresas que non respetan o dereito á conciliación ou contrata servizos esenciais como o Servizo de Información á Cidadanía do 012, permitindo salarios de miseria, permitindo, pois, grazas a esa reforma laboral que nos, por suposto, nas nosas resolucións propoñemos derogar, permitindo que as traballadoras, porque son a maioría mulleres, non se lles recoñeza retributivamente os méritos de formación que requiren para o posto. A Xunta elabora uns pregos de condicións que dan unha arbitrariedade absoluta a quen adquira esa licitación. Unha arbitrariedade absoluta en servizos esenciais. Pois fíxense, por atender o teléfono social, 675 euros. Estes son os contratos da Galiza Real. 675 euros. Como se pode, con 675 euros ao mes, con traballo parcial, como se pode pretender que as mulleres pois decidamos ter fillos? Como se pode? Estamos a falar, por certo, dun sector, o telemarketing, que ocupa milleiros de persoas no noso país, composto fundamentalmente por mulleres, onde o clima de traballo é de terror, non? É só pois, por 20 euros máis do salario mínimo interprofesional. Doenzas profesionais, pavor por si ese día va a ser despedida ou non, estrés porque hai esas obrigas de ter rendemento, incertidume, encadeamento de contratos temporais, é imposible conciliar. Entón, queríamos preguntarlle pois, ao Partido Popular se esa é a destes contratos é a Galicia calidade, non? Ou a Galicia xacobeo, máis ben é a Galicia low cost, que é tamén o modelo de empregos que promoven para ese sector terciario do turismo e da hostelería. Por iso, dicía, un plan de choque contra a precariedade laboral, unha negociación colectiva de patronales e sindicatos galegos que se faga en 6 meses para deseñar ese plan, con tempos e orzamentos, porque non nos valen declaracións. As súas propostas de resolución son brindes ao sol. Queremos tempos, obxectivos e orzamentos. Queremos que se faga un plan que, ademais, incida en inspeccionar a maior índice de accidentabilidade laboral mortal que hai no Estado, que é o do noso país, que incida en que hai unha alta porcentaxe de emprego autónomo precario e que investigue os falsos autónomos e mesmo tamén os centros especiais de emprego que precarizan as condicións laborais dun colectivo de discapacidade, por certo, que ten a taxa de actividade máis baixa de todo o Estado. Precariedade laboral, confirma o último informe FOESA tamén e diversos informes que fomos desgranando que ter un emprego non garante sair de pobre, 12,3% de pobreza laboral. Non funcionan os mecanismos sociais tradicionais de protección social. A Risga non funciona, xa llo explicamos, non llo dicimos nós, dillo a propia Comisión Europea, hai que ter mecanismos de complemento de ingresos tamén para as persoas que traballan e non chega con desenvolver 5 anos tarde os complementos ao emprego da Risga. 5 anos tarde. Ese mesmo informe FOESA alerta de que case 300.000 persoas no noso país se atopan sen colchón e totalmente vulnerables a unha nova crise. E tampouco valen as pensións, xa ven, as segundas máis baixas do Estado. Durante a crise serviron de colchón para moitas familias. Pensións de miseria, pensións que non é decente manter na pobreza quen durante toda a vida traballou, por iso propoñemos pois a súa revalorización garantida conforme ao IPC e a defensa do sistema público de pensións. Un modelo social de crise que se completa coa privatización. Coa privatización é lóxico, porque cando se retrae o Estado, cando se recorta, é para dar campo a ese negocio privado. Dan campo a ese negocio privado na atención á dependencia, co 67% das plazas privadas de todas as que hai de residencias da terceira idade. Xa lle explicamos o fracaso de Feijóo na construción das residencias das 7 cidades. O problema non é a doazón de Amancio Ortega, o problema é que vostede mentiu. Vostedes mentiron cando anunciaron o plan Coma na Casa, non tiñan os fondos para facelo, para facer residencias públicas nun país que estén a maior parte privatizadas e con pensións de miseria. Sería, por certo, o sector dos coidados un sector que xeraría emprego digno, é o que propoñemos nas nosas resolucións, pero é que é un sector onde se afonda na precarización, sobre todo das mulleres, sobre todo nesas residencias privadas da terceira idade, con unhas condicións laborais tremendas. E, por certo, que cando se retrae o sector público dos coidados, aumenta a carga para as mulleres. Os datos son demoledores, xa llos achegamos, pero aportamos un máis. Hai unhas 90.000 mulleres adicadas a tarefas de coidado de persoas dependentes
nalgúnha medida, un 30% a tempo completo, pero só 2.634 persoas dadas de alta na Seguridade Social como coidadoras non profesionais. As mulleres son as que máis renuncian á xornada laboral completa para coidar a menores ou dependentes e este é un dos factores da fenda salarial de xénero. É certo, sí, que hai máis mulleres ocupadas, sinalouno Feijóo, pero non sinalou que están en peores condicións, que acaparan o 75% dos contratos a tempo parcial e que están nos menores tramos salariais. Sí, a privatización na dependencia, a privatización na sanidade, a privatización na educación. Tamén dixo o señor Feijóo que no país pois somos a comunidade autónoma cunha educación máis inclusiva. Moi ben que lle diga aos pais e nais dos colexios María Mariño, Castrelo do Val, no IES de Betanzos, en Negreira, que teñen que suplicar á Xunta que contrate a persoas coidadoras para atender as necesidades educativas porque están saturadas. En fin, fastidialles tamén, sobre todo, que falemos de privatización da sanidade. Os datos son evidentes, pero simplemente un detalle. Falta sempre transparencia nos concertos. Por que non amosan, por exemplo, o convenio de derivación de pacientes para a rehabilitación do dano cerebral adquirido co Hospital Quirón, que lles pide a Federación de Dano Cerebral? Porque outro día tamén nos acusou a oposición de non traer propostas. En 2017 trouxemos unha en Marea que foi aprobada por unanimidade. Facer un estudo para ver se no noso país tiñamos un centro de rehabilitación do dano cerebral público de referencia para toda Galicia. Dixeron que sí, que estaría en 2018. Onde está ese estudo? Eso sí que é, por certo, desvirtuar a función deste Parlamento e faltar a lealdade institucional. Eso sí que é. Pero, en fin, esta crise tamén de civilización. A Galicia real é a da crise sistémica, que ten como fondo un esgotamento dos recursos naturais, da propia biosfera, a consecuencia dun modelo productivo depredador. Por iso é que propoñemos declarar o país en emerxencia climática e por iso propoñemos un horizonte temporal que permita liderar no mundo o avance pois cara a un modelo productivo que non deprede a biosfera. Porque esta crise climática, non esquezamos, está provocada polos mesmos que nos sumen na crise social, polos que privatizan o ensino, a vivenda ou a sanidade, en fin, porque trafica cos bens comuns como a auga ou o propio vento. Por iso dedicamos gran parte das nosas resolucións á aposta pola soberanía alimentaria e a transición enerxética. Por iso propoñemos unha aposta clara pola I+D+I, co obxectivo de chegar ao 2% do PIB, porque estamos nos niveis peores de todo o Estado, por debaixo do 1%. Propoñemos que esa estrategia de innovación seña especificamente nas enerxías renovables, na eficiencia enerxética, na sustentabilidade en xeral. Propoñemos unha alternativa para Ferrolterra co desenvolvemento do hub de enerxía eólica mariña ou apostar pola mobilidade eléctrica na área de Vigo, un futuro sostible da manda innovación, unha transición enerxética xusta que non deixe a ninguén atrás, que non deixe os empregos atrás. Temos que cambiar o modelo que condena o rural a un deserto verde de producións enerxéticas e megaminería. A Xunta tirou para diante co abandono do agro, que seica, segundo o señor conselleiro de Medio Rural, seica unha vantaxe competitiva o abandono do noso agro. Será o para caza, porque agora que vemos o descontrol dos incendios ou a perda dos mananciais, vemos o que significa ter un agro ordenado e traballado. Aí poderán votar propostas de resolución de apoio aos montes veciñais en Mancomún, a Oxford ou o persoal suficientes para os centros de investigación e formación agraria e forestal. Tamén poderán aprobar propostas que aposten pola mobilidade sostible. En fin, teño que beber. En fin, poderán apostar por un pacto que lle ofrecemos, un pacto social galego contra o cambio climático, unha transición enerxética de modelo industrial que xere postos de traballo dignos. O noso país pode ser líder en enerxías renovables, cun modelo, iso sí, que revirta nas comunidades locais e que non destrúa os espazos naturais e patrimonio, porque a Galicia real, esa do cadro deformado, é aquela na que neste preciso momento se está a destruir valores naturais e patrimoniais da Serra do Iribio en plena rede natura, cun parque eólico. Esa é a Galicia real. A Galiza das plantacións de eucaliptais descontroladas. E nós o que queremos é un novo plan forestal que promova o bosque autóctono e as mareiras nobles.
É nitidamente claro que temos que actuar xa contra a crise climática. Certamente, os mecanismos psicolóxicos do ser humano de negación do que pode pasar son tremendos e vese pois nas crises que hai ao longo da historia da humanidade, pero estános a dar unha lección hoxe a mocidade. Hoxe a mocidade estános a dicir que nos reprochan a falta de solidaridade coas xeracións vindeiras, que nos reprochan as mozas e mozos que hai que rachar con unhas elites que só se van salvar a si mesmas. Por iso, hoxe apoiamos esas movilizacións do Movemento Mundial polo Clima, fronte ao medo, fronte ao egoísmo, forte incertidume, a cooperación para gañar o futuro. A mocidade estános a dar unha lección. E xa non me queda tempo, pero por suposto que en peor sufrimos todas estas crises somos as mulleres, que temos unha maior taxa de pobreza e de exclusión, que sufrimos mesmo tamén máis a crise ecolóxica. Hai tendencias regresivas que buscan frear eses avances do feminismos, pero non. Nos imos dicir que non nos van calar, que ademais quen cuestiona eses avances, eses consensos do feminismo é quen, por exemplo, como Pablo Casado se atreve a dicirnos que é o que levamos dentro as mulleres cando estamos embarazadas. Saben o que levamos cando é un embarazo desexado? Pois o que calquera pai e nai deste país, un desexo de que o futuro seña mellor, unha incertidume ante todas estas crises que se presentan. Por iso, fronte á política egocéntrica, centrada nos intereses persoais, nos intereses dos amigos Núñez Feijóo Dixit, o que propoñemos son medidas, e verano nas nosas resolucións, medidas para planificar o futuro de acordo cos axentes sociais. Todas as nosas resolucións van nese sentido. Hai no noso país potencia suficiente para que a sociedade civil, de acordo coa Xunta, se tivera vontade de impulsalo, deseñe o futuro dos vindeiros 10 anos, un futuro xusto, un futuro sostible e un futuro mellor para todas as xeracións. Gracias, señora Vázquez.